Alberto é un dos participantes que máis rápido adelgazou. Está visto que o exercicio non é un problema para el, xa que ademais da táboa asignada por Carlos, Alberto practica con asiduidade o kickboxing. O kickboxing é un deporte de combate con técnicas de artes marciales. Principalmente ten técnicas de boxeo nos puños e máis de karate. De perna, pois, utiliza técnicas tamén de taekwondo, de karate, de muay thai, etc. Empecé xa hai tempo, xa haberá un ano e pico, por saber un arte marcial, pois algún día me facía falta. Despois vin que a parte de eso que me resultaba beneficioso para a elasticidade, para coller mellor forma física, un deporte moi completo, entonces vin que me era beneficioso para máis cousas, aparte de practicar un arte marcial. Puxo coa cadera. Desestresa moito, se ves cabreado ou se tes un mal día, pois relaxa moito. Chegas aquí do traballo, dos estudios estresado, darlle unha paliza ao saco e sales daqui como a novo. Eu preciso mellorar moito no que é na elasticidade, porque son algo torpe, e sobre todo coller algo máis de condición física, porque para isto é necesario. Penso en facer exercicio, en queimar, en aleixar todos os pensamentos e en pasar un pouco ben na clase tamén, e aprender tamén un pouco o que se pode. Alberto, o kickboxing gustanlle moito. De feito, cando empezou comigo, pois eu casi non daba nada por ele, é dicir, tiña unha falta de coordinación increíble, po tempo que leva, pois mellorou moitísimo. Pero tamén é algo vago, sempre chega moi tarde, intenta escaquearse, é dicir, hai xente que ao mellor, sin pedirlle nada, dacho 110%. Alberto non, Alberto tens que estarlle encima para que che faga o 80%. Sei que practicar deporte, seguir unha dieta, e todo eso conleva a ter unha boa disciplina e teño que mellorar moito nesto. Eu creo que adelgacei tan rapidamente porque pasei de ter unha vida moi sedentaria a facer isto, máis 3 días a semana de piscina e máis moitos exercicio máis, e aparte a alimentación. O combate co profesor foi bastante ben, pero teño os millores, pero Vale, estou. Yes.